bioimpresión é un método de fabricación que permite obter obxetos tridimensionais que recrean tanto a estrutura como a composición de tecidos e órganos. Para eso utilizamos a impresión 3D, que é un método de imprimir que crea obxetos tridimensionais. É moi similar ás impresoras da nosa casa, pero en lugar de imprimir nun papel, imprimimos un obxeto en 3 dimensións. Utilizando scans de pacientes ou ben figuras tridimensionais que creamos con softwares, podemos imprimir capa a capa un tecido que recrea un órgano ou un tecido. A bioimpresión é o futuro da medicina rexenerativa, xa que vai permitir crear órganos ou tecidos, como poden ser un ril, un corazón ou un fígado, no propio laboratorio, para logo ser implantados no paciente, e así solucionar os problemas que hai actualmente de escasez de órganos, e ao mesmo tempo poderías utilizar as propias células do paciente e así evitar o rexeitamento do mesmo. No noso grupo desenvolvimos novas técnicas de impresión 3D que permiten a xeración de implantes que recreen o cartílago e o oso para a rexeneración de fracturas que por sí solas non curarían. Tamén creamos apósitos personalizados para o tratamento de feridas crónicas, que son as feridas que non curan por sí solas. En estes apósitos poñemos factores de crecemento do propio paciente para poder axudar á rexeneración do tecido. Ademais, creamos biotintas que recreen os tumores de mama e de páncreas e permite que as células recreen a súa malignidade e resposta a medicamentos. Para o futuro, os retos do noso grupo de investigación é desenvolver modelos tridimensionais de cancro que recreen a gran complexidade dos tumores, incluindo todas as células que hai nun tumor, como poden ser as tumorais, ou células do sistema inmune, ou outras células que aparecen no tecido. Ademais, outro dos retos que temos no noso grupo de investigación é estudar o proceso de maduración dos tecidos que imprimimos para que así sexan funcionales unha vez que os implantamos no paciente.